Como sindicato labrego galego, como sindicato agrario, bueno, pois a verdade, a participación e a coorganización pois deste foro, deste evento, pois bueno, é algo moi importante con un obxectivo bueno, para nós central e que ven a ser visualizar a situación actual das persoas LGTBI pois que residen no entorno rural. Que bueno, como sindicato agrario, como sindicato labrego galego, solo temos un precedente a nivel internacional que é, bueno, do MST, do Movemento Sen Terra do Brasil, que en setembro do 2015 organizaron, bueno, pois tamén un foro que levaba por título MST e a diversidade sexual. É así o único precedente que atopamos en cuanto a organización agraria. Entón, bueno, polo tanto, decir que en Europa entendemos que o primeiro evento e o primeiro foro que se, bueno, que se desenvolve con estas características. É importante que o debate LGTBI se enmarque dentro do espazo do sindicalismo agrario, non? Porque moitas veces se abre dende únicamente asociacións LGTBI, entón é moi importante que dende o rural e dende os sindicatos se poña en valor o papel do sindicalismo agrario na loita en contra da LGTBfobia tamén nos entornos rurais. É un evento bastante novedoso, non? Polo formato, polo tipo de actos que hai, e logo tamén polos objetivos específicos que se van a traballar, non? Que basicamente vimos a valorar que son cinco. O primeiro sería socializar a idea de que o rural é diverso, que o rural sempre foi diverso, a pesar de que moita xente sempre está enterrando, non? O rural ten vida, ten futuro, e o rural pois é un espazo onde sempre houve sexodiversidade. A segunda cuestión sería un pouco visibilizar as posibilidades e potencialidades que ten o rural para xerar alianzas e espazos de creación colectiva, é dicir, o rural, ademais de ser diverso, ten moita cancha para poder facer moitas cousas, moitos proxectos no ámbito comunitario, é un reencontro, non? Un tercer punto sería a cuestión de tratar de desurbanizar a xente LGTBI, porque antes dixo a compañeira, é certo, que a xente LGTBI pois casi sempre cai no na dinámica da chuequización, non? De todos irando en torno a Madrid e en torno a grandes cidades, e neste sentido o Sindicato Labrego Galego sigue un pouco a estela do, bueno, pois tamén de experiencias locais que hai aquí no país, non? Como o Festival Agro Gay da Ulloa, que naceu no 2015 e demais. Logo, nun cuarto punto, tamén para nós moi importante, sería a cuestión de tecer alianzas estratégicas entre asociacións LGTBI, o sindicalismo agrario e activistas culturais. En este sentido da programación pensamos que sí que cumpre estes objetivos, non? Porque ven Vía Campesina, ven un activista de Euskal Herria, venen activistas das asociacións LGTBI do país, ven tamén incluso xente de fora, activista cultural, que está en outros espazos. Entón, as dinámicas de creación colectiva e de debate pues, pensamos que poden ser moi interesantes. E logo, o último punto, sería a cuestión tamén de que o activismo LGTBI non de tanto as costas a xenda agroecolóxica e campesiña, non? Que moitas veces por esta cuestión de ter a veces unha xenda moi urbanita, pois hai, bueno, unha certa xenda LGTBI que, bueno, pois que non segue unha visión máis interseccional, non? De, bueno, de reachegarse ao campo, de reachegarse a cuestións agroecolóxicas, alimentares e demais. O Sindicato Labrego Galego é pioneiro, como antes comentou a compañeira, nesta loita por introducir a cuestión LGTBI no sindicalismo, pero tamén o país é pioneiro a nivel europeo, non? Porque, como ti ben dices, houve experiencias a nivel de festivais, obradoiros, xornadas temáticas a nivel rural, o que pase que ben é certo que sempre ou silenciadas ou non entrando de cheo nos medios de comunicación de masas, non? Porque tamén pensamos que claro, calquer proxecto que loite por dignificar o rural, pois claro, que non vai sempre caer en bo saco, non? Porque hai pois, unha certa opinión xeral sobre que o rural está morto, ou ten que desaparecer, ou é antigo, ou non é aberto ao mundo, non? Entre comillas. Entón, sí que é certo que a veces se dan no país moitas experiencias no rural, pero moi invisibilizadas. E é certo que levamos como 3 ou 4 anos, cunha pingueira bastante interesante de, bueno, pois de foliadas, de xornadas, de obradoiros, o Festival Agro Gay xa vai pola 3ª edición ou 4ª, ora chamase Festival Agro Queer, e moitos eventos culturais así no país, non? Que introducen a perspectiva LGTBI. En este sentido, o Sindicato Labrego Galego pois, pretende ser un pouco unha plataforma dende o sindicalismo agrario onde tamén pois, conflúan esas experiencias e esos debates
que eso tamén afecta o sindicato obrero galego, é dicir, que tamén a partir de aquí o rural pues, entenda aínda máis que a xente salga do armario, se faga visible no sindicalismo agrario, non? E todo o que implica que o propio sindicato se abra en canal e tamén salga do armario, non? A nivel, bueno, a nivel de base e a nivel das axendas.